a, B, a Clínica Dental, Rebeca Ozores, Caritas Boiro e Cruz Vermella únense para impulsar novamente a campaña de recollida de produtos de primera necesidade do a un sorriso. Un ano máis, diferentes entidades de Boiro traballan man a man a prol das persoas máis necesitadas. Os negocios do municipio serán o escenario dunha nova recollida solidaria de alimentos e produtos de primera necesidade baixo a campaña Do a un sorriso, impulsada pola clínica dental Rebeca Ozores. A campaña durará dende o 27 de novembro ata o 24 de dezembro eh, deste ano, este durante un mes, e pretende unir a veciñanza de Boiro alrededor dunha causa social e solidaria, como a chega de produtos de sectores da poboación en risco de exclusión, con dificultades económicas e máis vulnerables. Un resto, un xesto de solidaridade da sociedade boirense do Barbanza. Este ano centrámonos especialmente na recollida de leite e produtos derivados dos lácteos, produtos de hixiene e de limpeza e material escolar, que son as necesidades que nos trasladaron dende Cáritas e Cruz Vermella. Sen excluir outros alimentos non perece doiros e de primeira necesidade. Para incentivar a participación, sortearemos unha noite para dúas persoas nas cabanas aos balcóns da Ría da Arousa, dous bonos da Clínica Dental e dous bonos da AVE, entre todas as persoas que fagan a súa chega. Con cada aportación deben cobrir unha rifa que estará a disposición nos negocios e o sorteo final realizarase o 30 de decembro. Poden participar todos os establecementos socios da AVE, pero non os que non, tamén os que non son socios, e para elo debedes describirvos a través do enlace da AVE Enviou a todos os socios vía correo electrónico ou denos os socios en info arroba clínica Unha iniciativa a que se suma unha vez máis a Asociación Boinense de Empresarios. Estamos encantados de ter socios que se impliquen con este tipo de iniciativas. É o segundo ano que Rebeca promove esta recollida, doa un sonriso. E nada, animar a todos os comerciantes a que se apunten, eu como o negocio vou a participar, e animar a veciñanza toda de Boiro a que traia pois, os produtos que dixo fai un pouco Rebeca que son tan necesitados. E, a AVE está aquí para o que necesitedes, Caritas, Cruz Vermella, e este tipo de iniciativas Eh, nada, decirle a todo o mundo que colabore e que participe nesta campaña tan tan bonita e eh, que espero que o ano pasado creo que foi todo un éxito e este ano, pois, se xa moito máis Duas das asociacións implicadas son Cáritas e Cruz Vermella cuxos representantes agradeceron esta iniciativa solidaria pensada para que todo o mundo poda desfrutar das datas próximas ao Nadal e das propias festas con todo o necesario Vemos ahora nestas datas, pois, pues, que son moi importantes para todos, eh, de maneira especial tamén para as persoas pois, pues, que pasan necesidade. a campaña pois, pues, que tanto da Cruz Vermella como desde Caritas Boiro pois, pues, estamos traballando todo ano, pero nestas datas para que temos máis esa sensibilidade e a axuda que se presta ás persoas e ás familias que, que están pasando por unha situación pois, pues, de delicada, de, con problemas, eh, que non chegan a fin de mes, eh, a moitas necesidades, pois esta colaboración sempre pois, é, eh, eh, moi é, eh, De manifiesto é que el Boiro é un polo solidario, lo digo sempre, e en este tipo de campañas suelen volcarse con, con esta campaña eh, valga a redundancia e y, y así podremos llegar pois pues, a esa gente que, como decía o representante Cáritas, el párroco que necesita de, de nosotros y necesita de esa sociedad para seguir para seguir avanzando. Es todo un placer contar con gente así, porque estas iniciativas pues, al fin e al cabo son las que demuestran que sociedade somos. Unha campaña que tamén destacou o Concelleiro de Política Social de Boiro, Raúl Treus. e este creo que é un dos mellores exemplos porque desde logo Rebeca teño que decilo é un dos exemplos Rebeca foi galardoada e a súa clínica un dos distintivos benestar social o ano pasado e continúa a ser exemplo desde logo de esa capacidade que teñen de crear iniciativas de seguir innovando e de mirar no benestar das, das persoas e dos veciños e das veciñas de Boiro pero non só eso, senón que ademais teñen a capacidade de forzar formar, perdón, tiñe a capacidade de formar alianzas. Mañá comezará esta campaña Don Sorriso en Boiro, coa que se quere recoller produtos de primeira necesidade.